Perfecto. ¿Pero dónde estarán todas? No, aquí no hay nadie. É verde máis? Que eu sepa non chegou ninguén porque se está pechado. Pero hai luz. Pero está a porta pechada. Vexa. Que pasa? Eran horas! Pero está pechado. Sí. Home, claro. Se nunca faremos fora. Jova, pois fai frío. Manxa. E quen ten a chave? Eu tampouco. Pois ao menos. Eu supoño que xa prenderías luces. Esa. Ti tamén recibites o seu WhatsApp? Sí. Buah, sí, de Nuria. De non vai a nos di que viñamos pa aquí pa non sei que enseñar ou non sei que historia. Igual é que non está cansada das malleiras que lle damos e quere máis. A ver se ao final vai ceder e vai apañar as notas para que se queimos deces, como lle dixemos. Por fin cedeu. Xa estaba un pouco cansada de ter que lle estar dando sempre malleiras. Si, xa é hora de que co que sabe ela e co tan lista que nos faga as cousas a todos e que por fin cambie as notas. Imos por ali, a ver se abre. Sí, seguro que está na aula de informática, a ver se dunha vez nos pon ben as notas. Venga, vamos. Eso. Non o sei. Vamos mellor para dentro, isto dá moi mal. Sí. Sabes, de que non veña ela nin nada deso. Non me parece moi normal. Ponemos ver se esta carta está aberta. Ai, pois sí, mira. É que non acabe de Que da igual, home, que este sitio é moi bello. Sí, claro, hai xoguetes no techo, non? Home, ti sube e xa está. La verdad es que este sitio sempre me deu asco, tío. É moi feo.
todo o rato. Só hacen as mulleres, xa xuro. Pois parece que chegou o día. Supóñome que xa recibiría co meu WhatsApp. Amosarei o meu invento. Xa estou farta de que se metan comigo todo o tempo. Elas pensan que amosarei as miñas habilidades informáticas para arreglarlles a súa vida. Ja, pois o que vou facer será amosarlle o meu superinvento. Foi difícil conseguilo, sobre todo o do cadáver. Pero cando instalei o microchip, todo foi máis doado. E o mellor é que funciona. Supóñame que xa estarán por chegar. Vendo a hora que é. Esta porta como se abre? Peta aí! Nuña! Benvidas! Hola, Nuria. Hola, Nuria. Hola. Recibimos o teu WhatsApp. Alégrome. Pasades? Bueno, primeiro, déixame ir ao baño. Basta de decir pasando, Vaya mierda de sí. ¿Hay alguien ahí? ¿Hay alguien ahí? Pois a ver cando ven luna, non? Pero que descarado, home! De verdade, sempre igual. Para que nos chamaches? A ver, silencio! Xuro vos días que había alguén no baño, en serio, que fun ali e había alguén en riba no baño, Dios! A ver, basta. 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 Colled unha cadeira, por favor, que por fin vos vou facer eso que tanto me pedíades. Por fin cedes. Xa era horas. Como non teña matrícula mañá, vas levar a doble paliza, fíxate. Vale, veña, faced o que queirades, pero acabemos xa, por favor, vaya susto levei. Susto de levar agora, sí. Que? Nada. Que collades unhas cadeiras e as poñades aí mirando hacia aí. Como que hai? Non, non, non aí. Desataste aí porque te digo eu. Así, as notas. Aquí mismo, sabes? Bueno, pois todo isto empezou cando eu quería ser a vosa amiga. Pero claro, vos non queríades. Entonces empezaste a pegar, de todo. E máis que che petaremos. A ver.
Pedístesme que amañase as vosas notas, pero claro, eu non vou facer nada, porque vos non quixestes ser as miñas amigas. Como que non vas facer nada? Porque non vou facer nada. Pero que dis? E logo para que non faz vir aquí? Cálmate, anda, cálmate. Escoita! Pues sí. Que proceda. Vos sodes inútiles. E acaso non vos enterades de nada? Pero ti, acaso queres coñecer aos dous amigos meus? Mira, puño dereito, puño izquierdo, que queren conocer o teu ollo dereito e o teu ollo izquierdo. Serás imbécil. Que? Pero ti... No, ti prepárate, coxe, non sales viva daqui, Pero de que vas? Chula, anda, que eres unha chula. Pero ti, a ver, non sei que pensas que eres. Que é iso? Que é iso? De veras queredes saber para que sirve isto? Pero vamos a ver, que é iso, Vas. por favor? Espera, verás. Eso, que vin, eso, que vin, eso, que vin! Podes pasar, amiguiña. Podes pasar. Fíjase eso, mi vida. No, eso que vi antes. Pero será unha broma, non? Pero como é esa? Pero ten unha hacha de verdad. Pois por fin creo que vou arranxar as vosas notas. Pero de verdad, ti pensas que estamos de broma? Pero que truxetes a túa prima, para que non che petemos ou que? Mira que teño un rato, A ver, que eu teño que ir para casa, jova. Que nos explicar eso do ordenador xa? Pois parece que non lo entendedes. Fai favor de achegarte un pouquiño máis. Xa podes parar. Vou cantar unha pequena cousa. Levades toda a miña vida pegando, maltratando, facendo de todo, e só porque vos creedes as mellores. Pois ben, como podedes ver, creei este monstruo. Pódese dicir que funciona por Bluetooth. Monstro por Bluetooth? Para que dis? Estou farta de que queirades arranxar a vosa vida ca miña tecnoloxía, pois o que fixen foi arranxar a miña vida ca miña tecnoloxía. Creei un monstruo a partir de un cadáver. Un cadáver? É de onde saí? Do circo? Veña, ponos os deces e vamos para casa, anda, que estou cansada. E de veras ti crees que vas marchar para casa? Eu diría que non. Pois ben, vamos explicar como funciona e para que serve. O funcionamento é fácil. Solamente tiven que crear un simple programa de ordenador. Nada, en 5 minutos. E para que serve? Pois serve para matar. E vai vos matar a vos neste instante. Ay, perdón. Y ahora preguntas por qué te pegamos, ¿no? Bueno, seguro que non hai mucho que explicar. Pois sí, que ides morrer. E non haberá probas de que fun eu, porque matarávos ela. E como é un simple cadáver, pois nada, que eu acabarei o instituto, diplomareime, serei famosa, rica. Como que é un simple cadáver? Sí, non o ves? Non. Pero que dis de cadáver? A ser tua prima Marta. No. Matas.
podas marchar ao teu cementerio e desaparecer para sempre. Merda, non teño Bluetooth.